Entonces, isto, como fan eles a mentiría esta? Bueno, ahora xa me metín así, aí. A mentira esta a contan da seguinte maneira. Galiza, digo, soportamos 11.000 millóns, vale? Polo tanto, como eles nos van a dar de volta 5.099, se quedan con 6.031 millóns dos impostos que nós soportamos. Isto é a realidade, e non a ficción que vimos ao principio que nos querían meter. Entonces, como é verdade que nos dan unhas transferencias, isto é o Estado e isto é Galicia nos ingresos. Esos ingresos veñen para aquí, para Galicia, e esas transferencias veñen como ingresos para Galicia para que dé os 7.043. Vale? Logo, cal é a diferencia que hai entre o que recadamos e soportamos e o que son as competencias que nos concede este sistemiña? 4.088 millóns que estamos entregando desde Galicia ao Estado continuamente. E estamos nunha etapa de crisis. Logo, a diferencia que hai entre un sistema como de concerto, e isto vos lo quero deixar claro, e un sistema como o do réximen común, é que o sistema de réximen común corresponde a unha Galicia rexión. O sistema de concerto corresponde a unha Galicia nación. Xa sei que o país